y la verdad que bueno, nos va a suponer pues eso, 2 horas más de espera. Para mí es un fastidio porque yo vengo de Alicante, bueno, de Cartagena, entonces este vuelo era casi todos los días. Hemos pillado de los últimos vuelos directos, sí. Sí. Pues una faena. Son dos últimos viaxeiros que poden voar con Ryanair dende Santiago a Alacante, Barcelona e Madrid. Os que teñan que regresar van a ter que facer con outra compañía aérea. A aeroliña irlandesa desmantela a súa base na Lavacolla esta mesma fin de semana, Sabela. Si, Antía, Ryanair ten agora mesmo 2 avións con base aquí no aeroporto Rosalía de Castro. Ata agora eses avións comezaban e remataban as súas rutas diarias aquí neste aeródromo, pernoctaban aquí e tamén eran inspeccionados no Rosalía de Castro e as tripulacións deses avións tamén tiñan base aquí. Desde o domingo xa non será así. Ademais, ao redor dun 100 de traballadores e traballadoras que traballan aquí en Ryanair nesta aeroliña irlandesa no aeroporto de Santiago van a estar afectados por ese paro, ou parcial ou totalmente. Quedarán sen traballo, aínda non o saben, están pendentes de que a compañía lles notifique a súa situación. Ryanair tiña uns 15 voos diarios neste aeroporto, agora a idea da aeroliña é que eses 15 voos sexan por semana, 30 voos entre saídas e chegadas movían cada día, moven uns 6.000 viaxeiros neste aeroporto, cada día dicimos a partir de agora desa reestructuración, eses 6.000 viaxeiros de movimento de Ryanair neste aeroporto serán por semana. Marcha Ryanair aduce o aumento das tasas aeroportuarias que suben un 6,5%, o que implica un gasto extra por cada compañía aérea de uns 68 céntimos de euro por cada viaxeiro. Restablece a ruta Ryanair neste aeroporto e tamén noutros de España, e iso vai afectar tamén a moitísimas empresas auxiliares nos aeroportos, neste de Santiago, e tamén outras empresas que están fora do aeroporto. Falan aquí de que vai afectar os taxis, as tendas, tamén a outros aloxamentos, ademais tamén afecta ao turismo e as conexións, porque agora, por exemplo, conectar desde aquí, desde Santiago con Madrid, é bastante complicado, ademais de caro, porque os prezos aumentan ante a falta de conexións e de viaxes con Ryanair. Hai outras compañías aéreas como Vueling, Vinter, Wizz Air ou Volotea que están buscando a posibilidade de encher eses ocos que deixa Ryanair, pero de momento a cousa aínda non está pechada. Esta persiana de Ryanair baixará paseniñamente ata o domingo. A irlandesa pecha a súa base en Santiago e Galicia perde de golpe 20 rutas e 70 frecuencias semanais. Da Lavacolla desaparecen 7 conexións. Este venres foron os últimos voos a Madrid, Barcelona e Alacante. Ahora tengo que ir vía Madrid o tengo que buscar unas alternativas, entonces es un fastidio real bastante grande. Si el lunes tengo que volver, a ver con qué vuelo vuelvo. En Santiago pecha a súa base, pero aínda manterá algúns destinos. No caso de Vigo, nin iso. Abandonará totalmente a terminal. A última conexión, a de Londres, desaparecerá en xaneiro. Primeira consecuencia, voar desde Galicia será máis caro. Madrid vai se notar sobre todo porque Iberia tamén está reducindo moitos voos, moitas operacións pola chegada do AVE. Segundo impacto, despedimentos, a aeroliña pretende desfacerse de preto dun 100 de traballadores a través dun ERE. Un ERE fraudulento, non estamos dispostos a perder os postos de traballo. A fuga de Ryanair deixa un burato que preocupa aos empresarios. Creo que temos que hacérnoslo ver aquí en Galicia, creo que tenemos que complementar estos 3 aeroportos que temos. Reclaman máis frecuencias e horarios coordinados. Nuns días, o 5 de novembro, comezarán os traballos para intentar buscar unha solución. Mentres esa solución non se materializa, os pasaxeiros buscan alternativas no tren para ir a Madrid ou ao Porto para outras conexións nacionais ou internacionais.